E a plasmación da vida de mulleres, non? Bueno, pois iso atopámolo plenamente tanto en Rosalía de Castro como, por exemplo, en Emilia Pardo Bazán, non? Non quizáis, estamos falando do século XIX, tan abertamente o mellor o tema do aborto, sobre iso podería tomar despois, pero, por exemplo, a cuestión do matrimonio e o divorcio incluso sí que é algo que xa tocan nesa altura, non? Por exemplo, no caso de Rosalía de Castro, e aí sí que me permito ler un pequeno texto, pouco antes de casar, de feito, pois escribiu un texto que la titulou Lieders, de feito, como cancións en alemán, non? De feito, de xeito familiar, Lieders converteuse nun pseudónimo da propia Rosalía. Hai cartas a Manuel Murguía, o marido de Rosalía, onde lle din dilla Lieders, e Lieders é Rosalía, non? Por este manifesto que la escribiu e que o historiador galego Barreiro considerou unha especie de precontrato matrimonial, porque o publicou Rosalía pois xustamente na altura na que vai casar, e que é unha clarísima manifestación de independencia e liberdade, non? Leo só algún fragmento. É un texto que ela escribiu en castelán, ela é, por algo é a nosa poeta fundacional, escribiu as primeiras obras do rexurdimento galego en galego, na poesía, pero xa eso, sen un modelo literario previo, era realmente unha tarefa moi difícil. A prosa, excepto un breve conto, escribiuna en castelán, non é este texto tamén. Jamás ha dominado en mi alma la esperanza de gloria, ni he soñado con laureles que oprimiesen mi frente. Solo cantos de independencia y libertad han balbucido mis labios, aunque alrededor hubiese sentido, desde la cuna ya, el ruido de las cadenas que debían aprisionarme para siempre, porque el patrimonio de la mujer son los grillos de la esclavitud. Yo, sin embargo, soy libre, libre como los pájaros, como las brisas, como los árabes en el desierto y el pirata en la mar. Libre es mi corazón, libre mi alma y libre mi pensamiento. Bueno, este manifesto, no, por algo se considera pois como un manifesto feminista, escrito cando apenas tiña 20 anos e na metade do século XIX, no? En paralelo, Emilia Pardo Bazán, outra escritora galega, uns anos máis nova, 14 anos máis nova, nace en 1851, pero tamén foi moi radical nesa defensa da liberdade da muller, no? Ela participou nun congreso pedagóxico moi importante, que tivo lugar en 1882, e alí ela reclamaba o dereito á educación plena para a muller en igualdade á educación do home. Isto no Estado español non se vai aprobar ata 1910, entrado o século XX. Polo tanto, na altura deste congreso, as nenas só tiñan unha educación primaria que ia ata os 10 anos e para poder seguir estudando a partir de aí precisaban dun permiso especial. Ela, nese congreso pedagóxico, reclamaba xa non só o dereito á educación en igualdade, senón a coeducación, que estudasen xuntos para coñecérense tamén, non? E ademais rexeitou naquela altura un argumento que empregaban algunhas persoas, dicindo que se as mulleres tiñan maior educación poderían transmitila mellor aos fillos. E ela non quería o apoio dese argumento, dicía: aspiro, señores, a que reconozcáis que la mujer tiene destino propio, que sus primeros deberes naturales son para consigo misma, no relativos y dependientes de la entidad moral de la familia que en su día podrá constituir o no constituir. De feito, unha frase moi coñecida de Emilia Pardo Bazán é: todas as mulleres conciben, non todas as mulleres conciben fillos, pero todas conciben ideas, non? Entón, algo que ia, bueno, pois moi en contra de todos os preconceitos do século XIX arredor da muller, non? E isto plasmárono na súa escrita, nas súas obras. Como dicía, por exemplo, arredor do matrimonio, bueno, Rosalía de Castro nunca se separou, Emilia Pardo Bazán sí, era unha muller de clase alta, son diferentes en canto a cuestións de clase, tamén no posicionamento sobre a lingua. Rosalía de Castro, digamos, é unha defensora non só da subalternidade de xénero, da situación da muller, tamén nesa altura do galego como lingua subalterna, e comeza escrita en galego, moi, digamos, tamén concienciada desde o punto de vista social, unha persoa que escribiu sobre os males da emigración, que é considerada a día de hoxe unha precursora tamén de posturas ecoloxistas. E, bueno, Emilia Pardo Bazán era condesa, era de clase moito máis alta e non ten esa visión tan ampla. Pero, desde logo, no caso da defensa da posición da muller, sen dúbida tamén é unha das grandes precursoras, non? Entón, por exemplo, respecto á cuestión do matrimonio, hai un fragmento impresionante nunha das novelas de Rosalía de Castro, El caballero de las botas azules, non carente de humor, moitas veces na visión estereotipada que se ten de Rosalía, pois un pouco foi como foi vista ou construída case como un mito, como unha especie de santa laica, non? Case fusionando o seu rostro con Galicia, toda a construción mítica e simbólica é moi densa arredor de Rosalía, non? Pero ela realmente, bueno, de feito, Chus Lama encabezou a biografía de Rosalía de Castro cunha petición da súa filla Alejandra, a filla máis vella. Dicía: diga por favor que non era triste a miña nai, que va, era unha persoa alegre, sumamente inxeniosa. E ten moita retranca, as dúas a teñen, non? Entón, hai un momento en que unha rapaza pide consello a unha vella porque van a casar, ela non está moi convencida, non lle gusta moito o mozo, ademais, e dille, entón a vella fálalle: bueno, filliña, que che vou contar? Eu casei, e bueno, non, e acáballe dicindo: mira, o matrimonio é cruz, é mellor ándase sen cruz que con ela, que o boi ceibo deseuse de lá, que pois hai moitos momentos no que a visión do matrimonio é moi dura. No caso de Emilia Pardo Bazán, por ir a ese mesmo punto, por exemplo, o tema da moral sexual. Ela citaba o seu pai, polo que tiña moita admiración, e sen dúbida deulle unha educación que lle permitiu ser pois este tipo de muller precursora. Parece ser que o pai de Emilia Pardo Bazán sempre lle dicía: cando che digan que hai algo que ti non podes facer, responde que non pode haber dúas morais para dous sexos. Este principio, bueno, pois, ela plasmouno nunha novela que é Insolación, que dá réplica a todo ese ciclo de novelas adulterinas nas que a literatura portuguesa tamén ten un exemplo sobranceiro, que é o primo Basilio, no? Ese personaxe de Luisa. Bueno, pois nese ciclo de novelas que beben de Madame Bovary, onde hai unha muller burguesa que comete adulterio dentro dos estrictos marxes, no? da sociedade do século XIX, normalmente acaba sempre recibindo un duro castigo. De feito, Flaubert foi acusado de inmoralidade e o seu abogado no xuizo dixo: bueno, tendo en conta como morre Emma, agonizando tras tomar arsénico entre vómitos negros, a novela, máis que incitar o adulterio, é disuasoria. Efectivamente, no? Todas estas novelas adoitaban ter un final tráxico, a miúdo por suicidio da muller, o pagar o ostracismo social, o rexeitamento, no? Así acontece en Madame Bovary, pero tamén en Ana Karenina. No exemplo español, La Regenta, no? de Clarín, non hai suicidio, sempre se di que a católica España non aceptaría unha morte por suicidio, e menos dun personaxe que aparece por primeira vez lendo a vida de Santa Teresa, e que é moi relixiosa. Pero é que Emilia Pardo Bazán dálle un final diferente. Insolación plantea o mesmo tipo de argumento, é certo que a protagonista non está casada senón viúva, pero comeza unha relación adúltera sen mediar o matrimonio, e cando todo fai presaxiar que acabe como todas as demais novelas adulterinas, pois o que fai é darlle o final feliz da novela sentimental. Non? Entón é como un negar todo ese castigo que se facía caer sobre a muller que transgredía o marco moral da época, non? Entón, pois, neste sentido, as dúas na súa obra foron transgresoras, non? De feito, en Rosalía de Castro hai unha escena asombrosa na primeira novela que escribe, moi nova, La hija del mar, e aparece a escena dunha orxía nunha praia. E tratada ademais como desprovista de toda consideración de pecado, non? Como algo que así acontece no mundo natural, como algo extraído do que poida levar a cabo un xuizo moral, non? Entón, digamos que elas eran moi conscientes do prezo de ser muller escritora. Aí hai tamén, non, textos un texto de Rosalía que se titula Las literatas, onde, bueno, tamén con moita retranca, no, expresa o que é ser muller escritora no século XIX. Di, por exemplo, moi brevemente: "Por lo que a mí respecta, se dice muy corrientemente que mi marido trabaja sin cesar para hacerme inmortal. Versos, prosa, bueno o malo, todo es suyo, pero sobre todo lo que les parece menos malo, y no hay principiante de poeta ni hombre sesudo que no lo afirme. De tal modo le cargan pecados que no ha cometido. Enfadosa preocupación, penosa tarea, por cierto, la de mi marido, que costándole trabajo escribir para sí, tiene que escribir lo mío", ¿no? Bueno, en moitas ocasións manifesta, no, o que implicaba. E aí sí que as cousas mudaron, pero moitas, no? A propia María Ondino sinalaba como moitas desas mulleres das que ela fai a biografía teñen que recorrer a pseudónimos masculinos así o fixo George Sand, a que admira sobre todas as escritoras, Rosalía de Castro, así o fixeron nos comezos as irmás Bronte, George Eliot, Cecilia Goldfaber, a quen Rosalía dedica tamén unha das súas obras, e non en van, no? Era unha forma de protección. Eu aproveitava para fazer aqui duas linhas daquilo que eu vou ouvindo, que é, por um lado, a questão da dificuldade da escrita para qualquer escritor, homem ou mulher. Essa já era uma dificuldade na condição de ser escritoras. Depois a condição de conseguirem arranjar espaço, por serem mulheres, para conseguirem impor a sua escrita. Portanto, duas frentes a criativa do ponto de vista de que é esse processo, que já é por si, para qualquer um que se proponha a escrever, uma força e uma necessidade de energia e de capacidade criativa por aí adiante, e depois a outra, que não é menos, que é como é que arranjaram este espaço. Rosalía, Ondina, quando vocês vão fazer esta investigação, muitas destas escritoras, e pegando nesta, a conquista desse espaço, que barreiras é que ainda encontram hoje? Porque eu diria que, apesar de tudo, crescem outras barreiras. Por um lado, o que é ler, o que é que se está hoje a escrever, como é que é, a quem é que se chega, e o que é a condição da escritora. Uma questão muito só feminina. A condição da escritora, se ainda continua a ter um sem número de barreiras. Que eu aqui não queria que fosse uma discussão que entrasse para a questão da condição do feminino, que entrasse para a condição da escritora, isto é, o que é que ela ainda continua a ter como barreiras. Seguindo, e não vos desviando da vossa rota, mas acrescentando aqui pontos destes. Eu creio que essa preocupação central com a condição da mulher escritora foi aquilo que mais esteve enfim, no olhar da Maria Ondina sobre estas mulheres de que escreveu, não é? Sobre a sua própria preocupação como escritora. Ela várias vezes se referiu, enfim, o tempo era outro, à dificuldade de não de escrever como gesto, enfim, cotidiano, sem o qual ela não sabia viver. A escrita era a sua razão de vida, era a sua vida, aliás, mas as dificuldades que enfrentou no meio literário e, sobretudo, também as dificuldades particulares, pessoais, os sacrifícios a que ela muitas vezes se refere que teve de fazer para levar para a frente essa sua determinação em ser escritora. Por exemplo, o ter saído da sua zona de conforto, diríamos hoje, não é? Da casa familiar, e ter ousado enfrentar, num tempo em que nem sequer era possível a mulher viajar sozinha pelo mundo, ter-se disposto a isso, não é? Com tudo o que isso significa, sem ter propriamente um grande pecúlio financeiro que lhe permitisse andar folgadamente pelo mundo. Portanto, ela teve que trabalhar, portanto, conhecer a dureza da condição de imigrante, aprender línguas para poder sobreviver e também para poder lecionar nesses países, mas também a sua decisão de ficar solteira, não é? De ficar solteira e que ela, aliás, afirma em muitas entrevistas que concede, e onde diz que se por acaso morresse e voltasse à terra, era a única decisão que tinha tomado na vida que voltaria a tomar, era ficar solteira. Porque essa era a forma, era a exigência, digamos assim, particular, pessoal, que a escrita lhe pedia, não é? E ela tem depois, enfim, algumas imagens muito curiosas sobre o casamento, e em que se lembra de uma imagem de um peixinho no aquário que tinham aqui na casa ao lado, na sala principal, e a família da Maria Ondina era bastante católica e, portanto, havia continuadamente rezas, rituais de reza em casa todos os dias, e ela, ainda criança, distraía-se, evidentemente, achava aquela ladainha, a perturbava ao ponto de ela achar que muitos dos ataques de epilepsia que teve vinham daquela rotina, daquelas ladainhas. Bom, mas ela associa, a verdade, ao casamento, fala depois disso no romance, a uma imagem que eu acho graça, não é? É a ideia que ela vai buscar, portanto, o peixinho no aquário, estão a ver a imagem de infância que ela retém, e ela, numa entrevista, diz: quem eu casar-me? Não, para ficar como um peixinho no aquário, na rotina diária, às voltas no aquário. De facto, vai rejeitando essa ideia. Eu acho que as condições hoje são diferentes, mas também são diferentes dependentemente do espaço geográfico e da cultura em que estamos envolvidos, não é? Hoje as mulheres têm acesso com mais facilidade, evidentemente, à edição, e, aliás, há neste momento, pelo menos na cultura ocidental, uma grande curiosidade e também até uma certa apetência pela escrita no feminino. Não vou dizer que está na moda, mas, enfim, acho que tem hoje uma visibilidade que nunca teve, mas noutras culturas sabemos que assim não é. Não só têm acesso, têm muita dificuldade em ter acesso à escrita, como ainda têm muito mais dificuldade em ter acesso sequer à leitura, não é? E, portanto, as dificuldades são outras, se é que são outras, mas creio que é um assunto a que devemos estar atentos e, nesse aspecto, me parece que a Maria Ondina nos avisa, não é, dessa dificuldade e, ao mesmo tempo, nos consciencializa do tanto que já foi feito e do tanto que ainda há para fazer. E, por isso, ela valoriza muito a Rosalia, a escrita da Rosalia, aliás, como as outras mulheres que constam da biografia, como pelo seu lado precursor, que a Maria já aqui referiu, não é? Pelo seu lado pioneiro. Aliás, há uma rubrica que ela escreve sobre as mulheres pioneiras, não é? E Rosalia foi pioneira. Ela deu na biografia. Pioneira, desde logo, porque decidiu escrever em língua galega e levar essa língua galega a uma língua de escrita poética, de poesia, que é, enfim, o grau máximo, digamos, de dignificação dessa língua. E, portanto, eu cito as palavras da Maria Ondina, ela diz que a Rosalia teve a honra de inaugurar a história de uma literatura após os tempos longínquos da poesia galega ou portuguesa medieval, quer dizer, portanto, elevando a língua a esse estatuto de língua literária e de língua poética. É esse lado. Mas depois há outro lado, quer dizer, há um lado de identificação da escrita da própria Maria Ondina, uma espécie de cumplicidade entre a biografada e a biógrafa, que se nota em quase todas as biografias que ela escreveu, da Virginia Woolf, da Selma Lagerlöf, das irmãs Brontë, de Jane Austen, a Violette Leduc, a Anaïs Nin. E eu noto que ela está a colocar a Rosalía ao lado destas mulheres e, portanto, creio que fica assim confirmada aquela ponte global que há pouco referi quando comecei a falar. Não é só a ponte com a Europa, é a ponte para outras geografias e para outros tempos. Ora, nessa cumplicidade entre a Maria Ondina e a Maria Ondina escritora com a escritora Rosalía, conta, como também já foi aqui salientado pela Maria, esse lado transgressor, não é? Transgressor em termos de escrita, mas transgressor também em relação aos preconceitos da sociedade em que ambas viveram, o desejo de fuga que a Rosalía tem muitas vezes à rotina e à vigilância, e isso leva a Maria Ondina, por exemplo, a interrogar-se nesta biografia, creio que terá sido também uma das razões pela qual decidiu escrever, a interrogar-se sobre digamos, um certo mistério na relação entre o marido Manuel Noguia e a escrita de Rosalía, porque ele é verdade que a apoiou desde sempre, a que ela escrevesse, que terá inclusivamente incentivado a que ela escrevesse em língua galega, mas quando ela morre não se percebe, pelo menos a Maria Ondina não percebe. E eu devo dizer que ela, quando escreve isto, ela, ao fazer a biografia, socorreu-se de um notável trabalho de investigação para a época. Quer dizer, ela foi ler não só o livro do Manuel Murguia, Los Precursores, foi ler a obra da Rosalía, o mínimo que se pode fazer, evidentemente, as biografias que até à altura tinham sido publicadas sobre ela, já coisas muito diferentes, mas ela salienta as biografias do Alberto Machado, da Rosa e da Marina Mayoral, que continua ainda a ser uma das especialistas na Maria Ondina, na Rosalía de Castro. Baseia-se em testemunhos orais, em fotografias, em registros vários, portanto tenta cruzar diversas perspectivas, mas há algumas notas que intrigam, e uma delas é essa relação e é qual a razão, é aquela que podemos formular nesta pergunta, qual a razão pela qual o Manuel Murguia, quando a Rosalía morre, decide queimar as cartas de Rosalía, não é? E ela escreve, não é? Isto assim. Cita uma frase, uma afirmação do marido de Rosalía em Dos Precursores e diz isto: por trivial que se nos afigura a comparação, há de dizer-se da mulher que, tal como a violeta, quanto mais escondida vive, mais perfume exala. A mulher não deve ter biografia, porque sempre existe nela algo em que não se deve tocar. E a pergunta que a Maria Ondina faz, o que é que tinham as cartas, em que é que não se pode tocar para que elas não tenham chegado até nós? Que segredo é que essas cartas escondiam? Se ele tanto a incentivou e reconheceu o seu valor como escritora, por que razão queimou as cartas ou destruiu as cartas? O que é que elas tinham assim de tão preocupante para a posteridade? Pois essa resposta eu não tenho, não sei se tem alguma informação, mas pelo menos isso mostra-nos bem, apesar de tudo, ainda há relação, não é, entre a mulher que escreve e, digamos, o poder dominante, que neste caso aqui é representado pelo marido. Há quem insinue, a Maria Ondina também o refere, mas não tenho nenhuma indicação, nem tinha a Maria Ondina quando escreveu, que as cartas fariam alusão a um certo amor, enfim, pecaminoso e impossível, ocorrido em Padrón e, portanto, razão pela qual ela teria sofrido algumas perseguições sociais na época, mas, enfim, é uma hipótese que não está, que eu sei, confirmada. E, portanto, é uma especulação. Ela também não afirma isso, não é? Também não afirma isso. O que me intriga é, de facto, a destruição das cartas por parte do marido de Murguia, da Rosalia, Murguia, no momento em que ela morre, e, portanto, seria importante preservar para a posteridade, desde logo as cartas escritas pelo seu próprio marido. Bom. Ainda agora derivando aqui, porque passando pela... Sí, retomo entón, non? Porque esta luva hai que collela, non? Efectivamente, María Ondina Braga decidiu non casar porque entendía que eso axudaba a súa carreira de escritora. Emilia Pardo Bazán casou, tivo tres fillos, pero atribúese en boa medida o seu divorcio a que a raíz da publicación de La cuestión palpitante, o home díxolle: mira que problemas nos trae, déixate de escribir. E posto a escoller entre o home e a escrita, escolleu a escrita. E aí veu o divorcio, non? O caso de Rosalía, efectivamente, Murguía como unha figura esencial do que foi o ideario e a construción do nacionalismo galego, tivo moitos méritos, e un deles, que hai que saber ver nun home do século XIX, é que soubo recoñecer o talento superior de Rosalía. E el impulsou e animou esa escrita porque era consciente do valor que podía ter para Galicia, para a lingua galega, a escrita de Rosalía en galego. Que pasa coa destrución da obra? Bueno, a destrución realmente foi terrible e moi global, no sentido seguinte, a relación, sen dúbida, comezou con intensidade amorosa. Hai algunhas referencias, algunhas dedicatorias na luz dos teus ollos, pousei canto era meu, que nos dan testemuña diso a pesar de que a parella chamaba a atención na época. Hai que dicir que Manuel Murguía medía escasamente un 40, cando Rosalía era alta para... Hai algunha carta onde algún amigo de Murguía manifesta o estrañamento polo casamento, bueno, diversas cousas, pero sen dúbida comezou como unha relación amorosa intelectual moi potente, moi íntima. E creo que no plano intelectual continuou sendo, no plano amoroso a día de hoxe, tras a biografía magna de Barreiro sobre a vida de Murguía, pois sabemos que non. É máis, cando Rosalía morre na casa da Matanza, que hoxe alberga a Casa Museo Rosalía de Castro, Murguía non estaba. Non estaba porque seguramente estaba con outra muller en Santiago de Compostela. Rosalía morreu dun cancro de útero seguramente moi doloroso nun momento onde sabemos, non, non había unha medicina paliativa, e agonizou nesa casa da Matanza. Rosalía, como outros moitos escritores, ao longo da historia deron a orde de destruir a obra, o que estaba sen publicar. Kafka tamén o fixo, non? Pero claro, fixo a un amigo que era editor, que supoño que sabía que o que ia facer en canto morrese era coller a obra e editala, que foi o que fixo. Pero Rosalía tamén sabía quen llo pedía. E sabía que as súas fillas ían executar a súa petición. Hai xente que as culpa, eu non as culpo. Os escritores son escritores, pero para os seus seres queridos son persoas. Unha nai que che fai unha última petición, creo que se fose filla de Rosalía, eu creo que obedecería a súa petición. É a súa obra e ten dereito a decidir. E ela pediulle ás súas fillas que queimasen. Que perdimos aí? Perdimos, por exemplo, sabémolo, Unha biografía que Rosalía estaba escribindo do seu avó José, o pai de Teresa de Castro, de quen se dicía había case unha construción lendaria como home bo que acollía no Pazo de Lestrobe a canta persoa por alí transitaba. Ela admiraba enormemente o seu avó e sabemos que toda a vida quixo escribir. Seguramente eses papeis estaban alí e outras moitas cousas. Cando Murguía chegou á casa da Matanza, dice que el chorou de xeonllos ante a fogueira na que as fillas queimaran a obra de Rosalía.